Dende hai varias semanas véñense desenvolvendo as obras de mellora da seguridade viaria no acceso ao Peirao de Portosín, na estrada C550. Unha actuación financiada íntegramente pola Xunta de Galicia a través da Consellería de Infraestructuras, que conta cun orzamento duns 500.000 euros. A titular deste departamento, Etel Vázquez, desprazouse esta mañá ao lugar para coñecer de primeira man como se desenvolven os traballos, que teñen como a principal finalidade a construción dunha glorieta nesta intersección, na que se rexistraban un alto índice de accidentes, debido á pouca visibilidade. Estamos a falar dunhas obras que consisten na execución dunha rotonda de diámetro de 28 metros nunha zona dunha curva moi pechada, con moi pouca visibilidade, unha rotonda, polo tanto, que permitirá calmar o tráfico, permitir xiros á esquerda de forma segura e complementar esta importante rotonda para facer os tráficos máis seguros. A actuación levará aparellada tamén a reordenación da zona, con unha reurbanización e reorganización de todo o espacio sobrante entre a C550 Avenida da Constitución, onde está a igrexa, recuperando o río, realizando prazas de aparcamento, pasos de peóns para que os veciños podan cruzar de xeito áxil e, sobre todo, seguro, principalmente seguro. O alcalde sonense Luís Oujo agradeceu a actuación, da que o Concello obtivo unha rápida resposta por parte da Xunta. O rexedor, como xa fixera anteriormente a propia conselleira, confía en que os traballos estean rematados antes do verán. É unha obra que, eu cando me acerquei á consellería a falar ca conselleira, lle dixen do importante que era esta rotonda, a consellería puxose a traballar, foi o proxecto moi rápido, por iso o meu agradecimento á conselleira, non só que esteas hoxe aquí, senón que, a rapidez desta obra, pola importancia que conlevaba para os veciños de Portosín, para toda esa xente que nos visita no verán por estes atascos que temos aquí en este collo de botella. E, pensamos que, se esta obra está rematada antes do verán, que vamos a solucionar un problema moi gordo de tráfico. A actuación inclúese no Plan de Seguridade Viaria de Galicia 2016-2020, que recolle medidas para reducir nun 50% as vítimas mortais das estradas galegas con respecto ás rexistradas no ano 2011.